acordos que tomamos esta mañá na realización da Xunta de Goberno no Pazo Provincial. Vamos a comezar por o capítulo de colaboración onde hoxe aprobamos unha achega ao Club Natación Sincronizada de Ourense a proposta da Presidencia por un importe de 29.000 euros. Un clube que comeza xa no ano 2004 gracias ao sacrificio e esforzo de moitas nadadoras, de moitos pais, entrenadores e tamén da directiva, donde o club acabou consolidándose a día de hoxe. Dende entonces, dende o ano 2004, non fixo máis que crecer e revalidarse como un dos mellores clubes de Galicia ao proclamarse mellor club galego en distintas tempadas, incluso no pasado ano 2017. Todo un honor que a Deputación de Ourense colaboremos con este clube, xa que é un dos máis destacados da nosa comunidade autónoma. Tamén, no apartado de colaboración, aprobamos hoxe unha achega á Federación de Libreiros de Galicia por un importe de 9.000 euros. Os obxectivos desta federación nos parece o bastante importante como para facer este tipo de achegas, xa que teñen como obxectivos promover e defender os intereses comuns dos seus membros e tamén os intereses colectivos do sector libreiro, o incremento da actividade mercantil relacionada con este sector, defender tamén os seus asociados contra actos de competencias desleal e intrusismo. Tamén representan os intereses colectivos dos libreiros cando sexa posible conforme a legislación vixente. Tamén manteñen relacións con distintos organismos e entidades públicos e privados para o fomento da acción á librería. Polo tanto, este é o noso apoio, mostramos o noso apoio a esta asociación, a esta Federación de Libreiros. Finalizando no apartado de colaboración, aprobamos o concurso público para a concesión de subvencións para gastos de funcionamento das federacións ou agrupacións de asociacións veciñais da nosa provincia, da provincia de Ourense, cunha achega total de 50.000 euros. Cabe destacar que achegamos á Federación de Asociacións de Veciños de Ourense Limiar 24.000, a Asociación de Veciños Miño 22.000, a Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense 1.844,77 e a Federación de Asociacións de Veciños do Carballiño 2.155,23 euros. Pasando agora ao apartado cultural, podemos destacar que aprobamos unha axuda á Fundación Carlos Casares, unha achega total de 50.000 euros para gastos de funcionamento desta entidade tan importante e que lles podo lembrar que, como vostedes saben, o ano pasado ganou as letras galegas no ano 2017. A institución de Carlos Casares xorde coa pretensión de constituir unha instancia para a reflexión sobre a sociedade e a cultura na que vivimos e co propósito de manter sempre ao servicio de Galicia e dunha convivencia democrática baseada no pluralismo, debate libre e o diálogo aberto ao mundo. Os seus principais obxectivos son velar, lóxicamente, polo estudo e a difusión da obra literaria de Carlos Casares, promover e difundir todo o seu legado, constituirse como unha entidade mediadora entre a cultura galega e a cultura universal e tamén realizar todo tipo de actividades que contribúan ao proceso da normalización lingüística e cultural da nosa comunidade autónoma galega. Por lo tanto, aí vai a nosa achega, a nosa cooperación con esta asociación. Pasando agora tamén ao apartado de cooperación, aprobamos tamén 10.000 euros para o Concello de Punxín, para os gastos do bombeo de Razamonde e, por outra banda, para o Concello de Vilamartín de Valdeorras, aprobamos unha achega de 35.000 euros para o proxecto As Letras de Florencio, unha achega moi importante para este Concello, xa que pretende realizar un proxecto con distintas actividades para poder conseguir que se lle adiquen as letras galegas a Florencio Delgado. Por lo tanto, o total apoio da Deputación de Ourense a que sigan sendo ourensáns os que reciben as letras galegas. E xa para rematar, neste apartado de cooperación, temos a achega ao Concello de Xinzo de Limia de 15.000 euros para a realización da Festa do Esquecemento deste presente ano 2018. Evento festivo, recreativo, histórico, que todos vostedes coñecen, que se leva celebrando desde o ano 2001 e cada ano ten máis visitantes. Polo tanto, o noso apoio a todas as festas culturais, artísticas, históricas da nosa provincia
e, polo tanto, os 15.000 euros aprobados quedan no día de hoxe para esta festa. Hoxe temos que destacar que no apartado de urxencia temos dous asuntos. O primeiro refírese ao peche inminente da convocatoria do concurso para a concesión de subvencións para o fomento das actividades escénicas e musicais para este ano 2018. De acordo coas bases desta convocatoria, a convocatoria era aberta ata o 30 de novembro de 2018, pero non obstante, todo o anterior, a intervención da Diputación informou, por desgracia, do esgotamento da partida orzamentaria correspondente a esta liña de axudas, o que imposibilita, de novo, as subvencións a partir do día 20 de abril de 2018. Considérase convenientes, por razóns, lóxicamente, de seguridade xurídica e para os efectos de informar debidamente destas circunstancias a potenciais interesados da nosa provincia, debemos deixar sen efecto a convocatoria das citadas subvencións a partir do 20 de abril de 2018. E o segundo asunto de urxencia que temos no día de hoxe refírese a unha solicitude formulada polo Concello de Vilar de Santos, donde pide a modificación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios Municipais do exercicio 2018, en sustitución da obra denominada Mellora da Iluminaria Pública en Parada Outeiro, a obra denominada Mellora da Urbanización en Vilar de Santos, Casas da Veiga, Laioso e Castelaos, por un importe xa fixado de 48.000 euros. Ata aquí, todos os asuntos tratados no día de hoxe, asuntos culturais moi importantes, asuntos deportivos moi importantes e asuntos de cooperación e colaboración tamén, todos eles moi importantes, máis de 140.000 euros en achegas para todos os veciños e veciñas da nosa provincia, todos os rapaces que se dedican a facer o deporte de natación sincronizada, tamén moi importante seguir apoiando o deporte aos máis pequenos. Estou ao seu dispor se teñen algunha pregunta ou se teñen algunha dúbida e se non dou por concluída esta rolda de prensa. Moitas grazas.